O home que disparou a súa exparella no Grove no 2018 asegura que non recorda nada dos feitos. Hoxe celebrouse a primeira xornada do xuízo na Audiencia Provincial de Pontevedra. El chegou en ambulancia, en cadeira de rodas e con máscara. O acusado asegurou que todas as referencias que ten sobre o sucedido en decembro de 2018 son polo lido na prensa. Recordemos que o día 5 disparou a súa exparella e se atrincherou na casa dela para despois pegarse 2 tiros. Tralo intento de suicidio, o home estivo en coma e permaneceu ingresado 2 meses. Entrou en prisión, pero quedou en liberdade no 2020. Nos últimos meses regresou ao cárcere para asegurar a súa presenza no xuízo. No tempo que estivo en liberdade, a súa vítima denunciou numerosos quebrantamentos da orde de afastamento. Hoxe prestaron declaración tanto o acusado como a vítima e a filla. Aínda que a vista arrancou cun acordo entre ambas partes, finalmente o acusado mudou de postura e non recoñeceu os feitos. O xuízo retomarase o vindeiro mércores 24 de xullo. O agresor enfrontase a unha pena de 21 anos e 11 meses de prisión. A Fiscalía acusa o dun delito de maltrato habitual co agravante de que os feitos sucederon no domicilio da vítima en presenza da súa filla menor, un delito continuado de quebrantamento da orde de afastamento, un delito de asasinato con aleivosía en grau de tentativa co agravante de parentesco e de xénero e un delito de tenza de armas prohibidas.